Efectivamente, houve unha obra de acondicionamento, pero ninguén o diría vendo o estado actual. Falábamos eso, dun lavadoiro emblemático que leva aquí, moitos din que toda unha vida ou antes ca eles. Contábame, Roberto, antes unha anécdota ben bonita que ademais exemplifica o importante que era para aquí, para Vilaxoán, este lavadoiro, e era que, bueno, pues todas as mulleres se xuntaban aquí para lavar, había zonas, contame un pouquinho. Sí, bueno, aquí a historia é a seguinte. Ti, por exemplo, tiñas que vir polas mañáns, os primeiros que viñan lavaban o que é a zona dali, a primeira zona, aí lavábanse os trapos dos meniños, todo o que eran cousas máis delicadas, cousas delicadas. Roupa branca, non? Roupa branca máis ali, e despois aquí eran as alfombras e todo para baixo, non? A ver, que pasa? Cal é o problema? Que o problema é que a agua agora, sabes como está estancada, e non hai, é dicir, non queda agua parada, está presa aí, e máis ali abaixo, sabes que non para. Ten moitas grietas, ten moita historia, non está reparado como tiña que estar, e a cantidad de agua que hai na fonte non para aquí, porque as grietas que hai non deixan que aguas, que non. E ao haber moi pouca cantidad, o que fai é criar algas, sabes, criar. Xa vemos aquí, efectivamente, todo este verdín. Falabades dunha fonte, precisamente, pois unha fonte literal nas que se enchen as botelliñas de auga, non moito máis, é a que abastece todo este lavadoiro. Non era así hai tempo, Antonio, pero parece ser que unha obra próxima foi a que afectou o curso do río. Según dicen aquí, que sí, que a partir de unha obra que fixeron alá na entrada na parte da urbanización, que aí deberon tocar manantial ou algo, que toda a agua que viña para aquí a canalizaron de unha forma que parece ser que se marcha para o mar, era agua que viña para aquí para abastecer o río. De feito, sabes como está, que está todo sedimentado, aquí non hai un cheiro que pesta, hai mosquitos e hai de todo. Isto aquí, parece ser que agora, polo que se ve, hai unha zona aí ao final no mar, que sale unha cantidad de agua enorme, e parece ser É a que tería que vir por aquí. Se supón que é a que tería que vir por aquí. Non hai máis que ir ali àquela esquina e mirar a cantidad de agua que sale por alá. Esos son uns cons que son a Ansuguiña, que lle chaman aí, que é onde se fai o cierre na esquina, que sale moitísima agua por aí, se supón que é a que tendría que vir por aquí. Nenuca, falábamos eso, precisamente do lixo que hai aquí, da cantidade de bichería que se xunta pola auga estancada. Algo, a verdade, que, bueno, entendo que vos disgusta porque vos lembrades isto, cheo de xente, incluso ata facer cola. Sí, aquí lavábase, había que pedir sitio para lavar. Aquí lavábase a roupa, toda lavábase, e de aí íbase pasar a aquel río pequeno. Para refrescala. E ao final, falábamos tamén ao comezo, este era un sitio de reunión. Todos os veciños, veciñas principalmente de Vilaxoán, se xuntaban aquí. O lunes, sin ser de Vilaxoán, aquí viña moitísima xente a lavar. Moitísima. E te dixo, mira que é grande, que había que pedir ves para lavar. Rosario, disgustados coa situación? Horrible, horrible, horrible. Isto non pode estar peor. Mira para ali, como se... Mira ali como perde agua, mira como perde agua por dentro. Está sin arreglar, non taparon nada. Que hai uns meses, supostamente, arranxaron. Arranxaron, onde está o arranxo? Fixeron eso por aí, por aquí, cando hai agua enche o río, sale por aquí polos pés, máis agua da que sale polo caño. Viñeron a gastar os cartos para qué? Que fixeran as cousas ben, que veñan a mirar, que vigilen. Isabel, dende as asociacións de veciños aquí de Vilaxoán, vos trasladastes de toda esta situación, estas queixas ao Concello, pero non houve resposta. Sí, pero como se non pagáramos os impuestos. E pagámoslos que non nos perdona, sabes? Sabes que din? Que Villajuán é un pueblo sur de Villa García. Villán é unha villa, para iso é Villajuán, que non é un pueblo sur de Villa García, é unha villa. Sentides vos cidadáns de segunda? Sí. Home, de a maneira que nos tratan, sí. Escoito por aí por arriba, por suposto que sí. Non é o trato que vos agardaríades das autoridades. Non, é que de feito con relación a outros municipios ou a outras zonas de Villa García dos rurales estamos máis abandonados que nadie. Temos as calles desfeitas. Non é máis que mirar, te acercas a esta plazoleta aquí do Eirado que se fundeu para baixo, porque iso está todo guaco por abaixo. Ainda encima fixeron un remendo, en vez de botarlle hormigón, só se molestaron en botarlle asfalto por encima do hormigón. Tú fíjate, está aí para ver, que non che estou mintindo. Os veciños daqui o poden ver. O sea, a nós parece que nos menosprecian, parece que somos os apestados de toda a Ría de Arosa. Porque a outra explicación non ten. O Ayuntamento de Villa García, se non é por Villajuán e por Carril, non existía como Villa García de Arousa. Era Villa García e punto pelota. É de Arousa porque se xuntou con Vilaxoán e con Carril.
Os demais son parroquias, pero as dúas villas máis importantes depois de Vilagarcía é Vilasoán, históricamente, e Carril. Os demais, todos, máis ou menos, teñen que respetalo. Por eso no escudo do ayuntamiento, que a maioría da xente non o di, ni o sabe, ni sabe nada. Eso está reflejado, a tirrena e a espada de Carril. Nós temos o barco, eles teñen a espada. E no medio está o árbol. Pero despois están os montes, que é Lobeira, está Seabre e máis Pedra Corval, que son os tres. Si eso está reflejado no escudo na antigüedade, a nós tenemos que respetar pola antigüedade que temos. Xa pola antigüedade hai que respetalo. É punto de pelota. E que solución ve desa situación actual deste lavadoiro? A solución é que isto, pois teñen que, é dicir, non é fácil a solución. Ali o que te comentei, ali teñen que poñer unha presa de tornillo, como hai en todas as esclusas e tal, para que trinque como ten que trincar e que non haiga pérdidas. E despois botarlle, onde hai as diretas, botarlle cemento, revisar, enchelo e punto. E cada X ano ou cando sea, que dalle unha limpiada, abres a presa, límpiase, deixas vaciar, sécase, colles unha mangueira con 2 cepillos, que eso faise en 10 minutos. E punto pelota, é dicir, non hai máis historia, que hai que poñer as cousas acorde ao que hai. Non podes meter ali aqueles 2 paus, é unha tabla do IKEA que para cortar o pan, entendes? Porque aquilo, máis ou menos, é unha cousa, debe ser para cortar